Eivas por fortalecernos co seus libros, coa súa colaboración. Dicir tamén que este acto de celebración da nosa lingua se está a producir ao mesmo tempo en noutros sitios do país, en Nova York, en Barcelona, en Madrid, en Tenerife, en Belfast, en Bos Aires. Polo tanto, esa enxurrada de reclamación e de defensa. Quero inaugurar este acto dicíndovos aquí a todos a carón do mar de Vigo, deste mar de Vigo do gran Martín Códax, de Mendiño, de Xoán de Cangas, cando xa a primavera agrome nos convoca un ano máis a celebrar a nosa lingua, a celebrar ese poeta que camiñou polas marxes da vida da literatura, o Lois Pereiro, poeta underground da revista Loia, de Monforte de Lemos, dos galegos exiliados en Madrid, alá polo ano 1975, cando morreu á fin o dictador, e o noso idioma comezou a sair ás rúas para pedir democracia e para defender a nosa lingua, reclamando a libertade polo meu pobo, tal e como naquel poema de Ferrín, de Con pólvora e magnolias, naquela sindical reconstrucción diaria de cada cousa rompida e volta a endereitar, na unión mínima dos homes arredor dun problema sórdido, en cada petición en grupo, en cada contubernio de mans dadas. Celebramos, pois, o Lois Pereiro, poeta transeúnte de Dublín, Edimburgo, Lisboa e outros lares, pero co corazón no Incio, na avoa Balbina, no Vao e Carqueixo no seu Monforte. Aquel poeta que deixou tras de sí epitafios de rebelión. Cuspide enriba cando pasedes por diante do lugar no que eu repouse, enviándome unha húmida mensaxe de vida e de furia necesaria. E esa furia necesaria coa que viviu e morreu o Lois é a mesma furia necesaria que tamén nos anima a defender hoxe aquí a igualdade de dereitos pro idioma galego cando está en perigo, a furia que ten que enfrontar a pretensión do PP de desmantelar puntos básicos da oficialidade do idioma galego e que está a fomentar unha confrontación indesexable e unha fractura social que van contra os acordos unánimes do Parlamento e vulneran o espírito e a letra do artigo 5 do Estatuto de Autonomía, que sinala o galego como lingua propia de Galiza e obriga aos poderes políticos a potenciala nos diferentes ámbitos. Por iso, perante a necesidade de respostas por parte da sociedade galega, animámonos a continuar na recollida de apoio á plataforma Queremos Galego, a participar nos actos de mobilización da defensa da nosa lingua e a celebrar, como hoxe, o Lois Pereiro, en alerta vixiante, tal como dicía naquel poema seu, que a vida non me sorprenda xamais, desprevenido calado e neutral, e que un segundo antes de renderme vaia tamén comigo a imaxe do que fun cando era outro. Sen máis, procedemos á lectura do manifesto de Queremos Galego a cargo de dúas grandes personalidades da cultura galega, o artista vigués, dramaturgo, poeta, e non poeta non, pero con moitos méritos tamén para selo, sí, e a súa novela O Club da Calceta ao teatro. Por tanto, déixovos con estes dous grandes personalidades da nosa cultura para que procedan á lectura do manifesto Queremos Galego. Se hai que facer poesía, faise, pero ao principio eu, aparte daquilo da pulga e o piollo, querían casar, tan pobres estaban que non tiñan pasar, como se non miña nai, pouca máis poesía fago. María, cando queiras, sin perder o tempo. As galegas e os galegos festexamos no Día das Letras o feito de termos un idioma propio, milenario e fértil. Celebramos a lingua que nos une, a fala que herdamos e queremos deixar en herdo, a escrita que nos pensa, nos canta e nos soña. Mais neste Día das Letras do ano 2011 non só podemos festexar e celebrar, tamén nos vemos na necesidade de chamar a atención sobre os ataques que está a recibir nestes momentos o noso idioma. Estas inxustas agresións poñen en perigo o futuro da nosa lingua e da nosa cultura, ademais de debilitaren gravemente a convivencia e a cohesión social do país. Temos que erguer a nosa voz para denunciar que a indefensión dos nosos dereitos lingüísticos. É maior dende o momento en que a persoa que debería ser a primeira valedora do noso idioma, o presidente da Xunta, é o seu inimigo número un. Desde que Alberto Núñez Feijóo tomou posesión como presidente do goberno galego, hai xa 2 anos, a Xunta aínda non adoptou ningún mísero adianto para a nosa lingua en ningún ámbito. Ben ao contrario, dende 2009 estamos a ver como se tenta facer, pola vía dos feitos, que o galego deixe de ser, na realidade, lingua oficial. É difícil facer unha listaxe completa de todo o destruído, mais recordemos cando menos algunhas cousas. A pesar da oposición dos sindicatos, o PP aprobou en solitario unha reforma da Lei da Función Pública que elimina de feito o galego como requisito, colocándoo nunha posición secundarizada a respecto do castelán. A pesar do rexeitamento de sindicatos, asociacións de nais e pais, asociacións estudiantís, institucións culturais, Consello Escolar de Galiza e demais, a Xunta aprobou un decretazo contra o galego que supón o modelo educativo máis regresivo de todo o Estado español. O galego é o único idioma do Estado que ten prohibido o seu uso en determinadas materias de ensino. Nestes momentos, só o 10% da educación infantil das cidades é en galego, a pesar de que o solicitaron o 40% das familias. Esta realidade amosa o verdadeiro sentido da mal chamada Lei de Convivencia, que persegue reducir aínda máis a presenza do galego na escola. Na Administración de Xustiza, a Xunta distribuiu un programa informático que desde maio do ano pasado impide usar o galego. A Xunta ordenou aos centros de ensino que se desfixesen de 190.000 libros de texto gratuitos para as familias adquiridos pola propia Xunta na anterior legislatura e que tiñan unha vida útil de 2 anos máis. O motivo é que estaban escritos en galego. A Asociación Galega de Editores calcula en 3,8 millóns de euros o valor dos volumes desbotados, que nunha parte volveu a financiar a Xunta, un diñeiro público que sería moi necesario para outros cometidos e que tiveron que cubrir as familias no resto. A Xunta de Galiza, que tanto vende austeridade, leva malgastadas cantidades inxentes de diñeiro só en tentar reducir o galego no sistema educativo. A eses 3,8 millóns de euros de libros de texto inutilizados, hai que sumarles os 40.000 euros que custou mudar as galescolas en galiñas azuis, os 160.995 euros da pseudoconsulta ás familias e demais. A presión social logrou parar unha campaña sobre o decretazo que a Xunta xa tiña adxudicada, por valor dun millón de euros, mais descoñécese a indemnización que a Xunta afrontou pola suspensión do proxecto. O presidente da Xunta ameaza con derrogar a Lei de Normalización Lingüística aprobada por unanimidade no Parlamento hai case 30 anos. A vida cultural galega nas súas diferentes expresións, audiovisual, teatro, música, etc., está a ser minusvalorada e desprotexida pola Xunta, ao mesmo tempo que desprezada e infrarrepresentada na compañía de radio e televisión galegas. A pesar de que o Estatuto de Autonomía sinala a obriga dos poderes públicos galegos de potenciar o uso do noso idioma tamén no ámbito informativo, moitos dos medios que utilizaban con normalidade a nosa lingua viron na obriga de fechar. A Xunta deu de baixa as subscripcións e negouse a pór publicidade nos xornais electrónicos ou impresos que usaban o noso idioma e daban unha visión da realidade diferente á oficial. Debemos denunciar con claridade que esta política pon en perigo a liberdade de expresión. O poeta que este ano celebramos, Lois Pereiro, a quen efectivamente lle dedicamos este ano o Día das Letras, di nun dos seus poemas: A amizade protexe e o amor cura. O odio contaxia e fire. A indiferencia mata. Apliquemos estes versos á nosa lingua. Fronte ao odio e fronte á indiferenza, o noso amor. Paremos os ataques contra o galego. De primeiriñas, e que no meu caso escollín un poema que creo que vai ser repetido hoxe moitas veces e que nestes días atrás pois son versos que escoitamos e creo que Celso incluso antes mencionou. Chámase Alerta e Vixiante. Que a vida non me sorprenda xamais desprevenido, calado e neutral. E que un segundo antes de renderme vaia tamén desde dentro e ferro húmido, nos aceiros da ría do Nervión, co Ruhr cruzado, nos trens da Deutsche Bahn, tocando carne de San Pauli, Kreuzberg, con fame de kebab, paseando libres, á sombra do muro, coiro, vodka e cobo, demolición alternativa en revolta eficaz. O cheiro acedo de suor, a sono ferroviario ás 5 da mañá, con frías de dúas noites e dous días en mono de metal, Penamoa, Carqueixo, O Bao, en váteres de dor entre ferruxe e mil niveis de medo estratos de arrepíos sobre a miseria que nos cravou no tempo, un por un, caídos nunha guerra de arquitectos sobre a fatiga dos materiais. A loita continúa, e somos menos e distintos, e o inferno son les outros. Tamén nós, tantas derrotas nos libros, na alma e nas casoupas, feitas de fatalismo e unidade moral como ozo dos vencidos. E vestixios visuais dunha procesión xorda de evidencias marxinais e feridos van comigo, sen esquecer que a vida esvara a contraodio polo gume da morte o seu coitelo, do que día tras día todos nos esforzamos por salvar. Gracias. Gracias a todos e todas. Bueno, para min é un placer estar hoxe compartindo estes versos con todos os amantes da nosa lingua que estáis aquí. Declaración. Amarte, vida, amarte case sempre, inda que sexas dura e leves entre medias piedade e odio intermitente. Es ti a que sempre educas e aceleras, a doenza letal dos que non se resignan a ignorar como es en realidade. Soamente es un traxecto cómodo e andraxante cara a morte, un tránsito inútil e innecesario. Pero a ignorancia salva aos que non queren arriscar a transgeneración. Solidario e amable, se é posible, ou lobo estepario no deserto. Completarei o círculo insurxente coas balas do exército. Como decía Los Pereiro, que nunca nos collan desprevenidos nin neutrais aqueles que queren acabar coa nosa lingua e coa nosa cultura, que sempre nos collan atentos e atentas e activos e activas. Vou ler Presentimento. Odiada intanxible e as veas convertidas en túneles de acougo e perigo, sulagan o corpo en mil soños, cando a alén espuma da sombra anuncia os visións que presinto. Cal perfil de vento no ar quedo, un tremor incerto persiste no espacio que o meu corpo invade, na luz que descobre e pervirte a memoria gótica do terror que sinto. E convírtese finalmente en silencio entre as ruínas de un soño na alborada, na máis feroz sentencia imaginable, no medo definido a que me deixe condenado a vivir só cos meus presentimentos. O día. A primeira vez que vin a Lois eu tiña 23 anos, xa pasaron uns cantos desde entón. Hoxe as palabras de Luis Pereiro seguen presentes na miña biografía, seguen a falar de min. Lois é un dos motivos polos que un día escribín. Vou ler dous poemas breves de Luz e Sombras de Amor Resucitado do ano 95. Que lle podo ofrecer a quen me intente? Días contados de paixón inerte e amor eterno sempre compartido, coa débeda obrigada a unha existencia amortizada en pagos usurarios, conxugando os verbos vivir e amar, en primeira persoa do plural, reducidos ás formas do presente. Que lle podo ofrecer a quen me intente? Se son un fío solto da esperanza, Tecida e destecida por Penélope. Outro poema, o número 1, di: A inmersión no silencio é o que distingue os que aman con espírito suicida dos que somente son un soño breve. Na viaxe nocturna que emprendemos polo interior dun corpo diferente, un acto de amor e un fluir desexos que se perden. Na néboa de mil noites entre as sabas revoltas, polo feroz presente de dous corpos que esquecen. O poema que o que me pedira que fixera e me pillaron o poema na man. Declaración. Amarte, vida, amarte casi sempre. Inda que sexas dura e leves entre medias, piedade e odio intermitente. Es ti a que sempre educas e aceleras a doenza letal dos que non se resignan a ignorar como es en realidade. Somente es un traxecto cómodo e andraxante cara á morte, un tránsito inútil e innecesario. Pero a ignorancia salva aos que non queren arriscarse a perderte tan axiña a cambio da renuncia a profanarte. E aqueles dentes que perdín precisaríaos agora para defender as conviccións nas que me reafirmo. Solidario e amable, se posible, ou logo estepario no desterro. Completarei o círculo insurxente coas ganas de vos. Por outra banda, consideramos como actos bárbaros os atentados á vida dos idiomas. Que diríamos se o Estado mandase derrubar o Pórtico da Gloria? Pois eu digo que o noso idioma é unha obra de arte mil veces superior á obra do mestre Mateo. Creouna o xenio inviolable do noso pobo, elagrouna o amor, a dor e a ledicia de moitísimas xeracións. Unha lingua é máis que unha obra de arte, é matriz inagotable de obras de arte. Se Galiza non reclamase a oficialidade do seu idioma e o dereito a usalo. Esta enerxía xa non manca son emocións alleas tatuadas noutros corpos paralelos en simultáneas procesións sen pausa. Nun cálido universo apaixonado voume dosificando con usura ata que chegue a hora de voltar, canso e feliz, ao punto de partida. De Dolores Pereiro e de Paul Celan é un poema que no seu momento traducira o propio Lois e que hoxe traio nunha traducción dun compañeiro que non puido estar hoxe e que o leo por el. Paul Celan, Fuga da morte. Negro leite de aurora bebémolo ao anoitecer, bebémolo ao mediodía e de mañá bebémolo de noite. Bebemos e bebemos. Cavamos un túmulo nos ares, alí non se xace apertado. Un home mora na casa, brinca, coas serpentes escribe, escribe para Alemaña cando escurece o teu cabelo dourado, Margarete. Escribe o planta siguiente á casa e as estrelas faiscan el asubía os seus mastíns. Asubía os seus xudeos, manda cavar un túmulo de terra. Ordénanos agora tocade para a danza. Negro leite de aurora, bebémoste de noite. Bebémoste de mañá e ao mediodía, bebémoste ao anoitecer. Bebemos e bebemos. Un home non mora na casa, brinca coas serpentes, escribe. Escribe para Alemaña cando escurece o teu cabelo dourado, Margarete. Ao teu cabelo cincento, Sulamita, cavamos un túmulo no ar, alí non se xace apertado. El grita, vos cravade máis fundo no chan, vosotros cantade e tocade. Agarra o ferro do cinto grande, os seus ollos son azuis. Vos cravade máis fundo as pás, vosotros seguides a tocar para a danza. Negro leite de aurora, bebémoste de noite. Bebémoste de mañá e ao mediodía bebémoste ao anoitecer. Bebemos e bebemos. Un home mora na casa o teu cabelo dourado, Margaret. O teu cabelo cincento, Sulamita, el brinca coas serpentes. El grita tocade a morte máis docemente a morte dun mestre na Alemaña. El grita tocade máis sombríamente os violíns, entón subiredes como fumaza no ar. Entón teredes un túmulo nas nubes, alí non se xace apertado. Negro leite de aurora, bebémoste de noite. Bebémoste ao mediodía a morte un mestre na Alemaña. Bebémoste ao anoitecer e de mañá bebemos e bebemos. A morte é un mestre de Alemaña, o seu ollo é azul. Acértate cunha vara de chumbo, acértate de cheo. Un home mora na casa, o teu cabelo dourado, Margaret. El encerra os seus mastíns contra nós, regálanos un túmulo no ar. Brinca coas serpentes e soña que a morte é un mestre de Alemaña. O teu cabelo dourado, Margaret, o teu cabelo dourado, Sulamita. En Galegas sin Letras. Vou ler un poema de Lois Pereiro e outro que eu lle fixen e que publiquei onte na rede. O primeiro aparece en Luz e sombras de amor resucitado. Contra a morte, o amor que vai comigo, contra o tempo que remata, o voso tempo, contra o loito, o desexo, contra o mundo, unha bomba meditada contra min, ser o mesmo que fun e que non era eu mismo. Estamos aquí orgullosas e orgullosos, dignas e dignos, porque nós amamos a liberdade, amamos a igualdade e amamos a intelixencia. E defender a igualdade é defender a lingua que creou o pobo, e defender esa lingua é defender o pobo que a creou, e defender a igualdade entre todos os pobos do mundo. Se a nosa vida é unha breve faísca entre dous silencios, entre dous valeiros, entre dúas escuridades, que proxecto máis nobre que loitar pola igualdade entre os seres humanos? Estamos orgullosas e orgullosos de enfrontarmos o fanatismo neoliberal e neoconservador que ocupa incoherentemente o goberno da Galiza. Vou ler un poema de Lois Pereiro titulado Transmigración. Xa leu anteriormente un compañeiro, non é o que eu escollera, e penso que merece a pena volvelo a ler. Esta enerxía xa non vai ter fin. Non foi creada, nin será destruída. Irá ocupando diferentes vidas, transformándose en emocións alleas, tatuadas noutros corpos paralelos, en simultáneas procesións sen pausa. Nun cali do universo apaixonado, voume dosificando con usura, ata que chegue a hora de voltar canso e feliz ao punto de partida. Despois un poema de Lois Pereiro. O texto de Castelao di así: ningún idioma alleo, por ilustre que sexa, poderá expresar en nome do noso os íntimos sentimentos, as hondas dores e as perdurables esperanzas do pobo galego. Se aínda somos diferentes e capaces de existir, non é máis que por obra e gracia do idioma. E agora vou ler aquí un poema de Luis Pereiro que se titula Atrocity Exhibition e di así: deixa un buco no espello onde arde a miña sombra pola noite, e que pobrezan xuntas a imaxe da túa ausencia, silueteada en roxo os teus nabres e o perfil violento do meu soño que enxendra amor gris fume, un odio carmesín, e na lingua e nos dentes, sangue e seme. De capacitación política para rexir a súa vida? Porque a conciencia da propia personalidade e os ancellos de salvar a imponderable riqueza da súa cultura son a garantía moral que Galiza ofrece para merecer a liberdade. Viva Galicia! Viva! Ai, que calor, está aquí na espalda. Claro. Bos días a todas e a todos. Hoxe as palabras son subversivas, mais tamén hoxe as palabras de Lois Pereiro son sanadoras para esa ferida que levamos todas no corazón diante dos ataques á nosa lingua. Eu non lerei un poema, escollín un fragmento de modesta proposición. E quizáis ese noso teimudo sorriso interno, o ollar de esguello, sórdido, sarcástico, no noso interior de galegos despreciados, remate por ser o final fondamente fractal, creador e subversivo, e se nós sobrevivamos Holocausto final para empezar de novo desde a fin da terra. Se esta terra chegou a ser tan bella, por algo será. Lois Pereiro, no Día das Letras Galegas, modesta proposición para renunciar a facer xirar a roda hidráulica dunha cíclica historia universal da infamia. Temos que indignarnos. E agora xa, para darlle un pouco de axilidade ao acto, que se vayan presentando eles, agora simplemente vos presento a Mabel Pérez, Xavier Alonso e María. Bos días. Eu vou ler un texto de Castelao, un anaco dun texto de Castelao de Sempre en Galicia. Un pobo sometido á loita de dous idiomas acaba por non saber expresar o que sente. Cando a un pobo que canta e fala nunha lingua creada polo seu propio xenio se lle impón a obriga de adoptar un idioma estraño á súa personalidade afectiva, prodúcese un esmorecemento da linguaxe que comeza pola inhibición e remata pola impotencia. Cómpre deixar ben esclarecido que o verdadeiro pobo de Galicia, o que vivía a carón da terra e do traballo, non sufriu os trastornos do bilingüismo porque non deixou de falar a súa fala, e con ela seguiu expresando as tristuras e ledicias do seu mundo. As vítimas do bilingüismo, os que calaron e emudeceron para producir un silencio literario de 3 séculos, foron as camadas intelectuais que non estimaban as verbas vivas do seu falar e admiraban as verbas mortas do seu escribir. Atribuímoslle á imposición oficial e cultural do castelán o silencio literario de Galicia, non como acto de resistencia pasiva, senón como efecto natural do bilingüismo, por falar na lingua que non se escribía e escribir na lingua que non se falaba. Cando a lingua imposta mata de todo a lingua sometida, é dicir, cando a violencia chega ata o asasinato, pode o pobo recobrar a súa facultade de expresión artística. Sirva como exemplo a vitoria do latín sobre a lingua, probablemente celta, que antes se falaba en Galicia. Pero a lingua de Castela non tiña forza dabondo para matar o galego, que acaba de ser, pola súa virtude lírica, o idioma preferido na mesma corte de Castela. Por outra banda, consideramos como actos bárbaros os atentados á vida dos idiomas. Que diríamos se o Estado mandase derrubar o pórtico da Gloria? Pois eu digo que o noso idioma é unha obra de arte 1000 veces superior á obra do mestre Mateo. Creouna o xenio e novidade do noso pobo, elabrou un amor, a dor e a ledicia de moitísimas xeracións. Unha lingua é máis ca unha obra de arte, é matriz inesgotable de obras de arte. Di o oeste. Galicia atende e obedece á chamada do oeste. Otero Pedrayo. Tantos séculos de ofensas e olvido crean anticorpos no organismo dun pobo, e esa continua ofensa da historia vai xenerar no orgullo deste pobo apacible o destructivo oxíxeno do odio, a obsesión do fracaso da culpa, poesía, patria, paixón, regresos, posmodernos e altas horas nos peiraos urbanos da noite. Química da dor, quinta esencia do medo. Quen ríe ao meu carón? Di o río. O rumor da vida, a reflexión das augas. Os risos xorden sempre onde reina a calma, no fondo acougo de quen coñece o risco e o domina. Di o rural, corre sangue rural por estas veas, e se algunha vez a razón opón resistencia, o galego recoñécese na terra, na lenta vitalidade da árbore, na invencible resignación da herba, o son da soedade e do silencio, o salvaxe sarcasmo dos soños do presente e a silente atracción polo sentido. O Sil, o Miño é o noso, sangue e o Sil a súa sombra, sereos e sombríos, finalmente trascende o sorriso astuto. Grazas. Calvo Manso. En Madrid, cos seus estudos e cos versos por instinto, tivo los breves mestres, como os do grupo Brais Pinto. Neste gran grupo guieiro, dende Graña ata Ferrín, con Patiño e outros moitos da poesía. Vou ler un texto de Castelao referente á posición do goberno galego actual sobre o idioma galego. Unha lingua non nace por vontade dos homes, senón por necesidade do seu progreso. E non esta queda, anque así o decidan as leis do país e se organizan academias para fixala. A evolución das linguas é inevitable e a política só o pode entorpecer e violentar o desenrolo lingüístico dun país, sempre con perxuicio da potencia creadora do pobo. Pode unha lingua imporse violentamente e conquerir un imperio, pero mentres non desaparezan as linguas sometidas, este imperio será mudo para a arte e calisqueira outra creación do espírito, E despois de triunfar totalmente a lingua imperial, fica sometida a unha descomposición e, por ende, a morte. Gracias. Potentes. As armas da paixón que a pel intacta explore profanan. Carne de luxo, amor tóxico inxecta. Callado frío na man e da ferida formiguea insurxente cicatriza entre os peitos posibles doutro triunfo. Pois, cada 3 segundos, dúas pálpebras lubrican, os seus ollos sostilen, que non creen. Nós si creemos na nosa lingua e podemos frear ese paso ao precipicio. Gracias. O que tiña preparado xa mo pisaron, entón pois toca improvisación e toca un texto breve pero que creo que xugoso. En Go, insectos de prata auga do ar, máis invisibles tecen o ceo en gris, cando o tempo respira o inmortal neste día de gracia non asusta. Eis o canto eterno dunha terra fráxil e a choiva que esvara dun xeito moral. Vertendo o teu encanto nos meus ollos. Non se volverán nunca as bágoas, porque non poderán alterar máis tempo. A nostalgia convertida en cadáver. E imos a explorar a xeografía do noso amor eterno que resíndua. Se te abres con dulzura novamente, o meu amor ausente e vixiante, acepta que só entregue o logo do basque, camiño do futuro libremente, compartida ca túa propia vida, amada para sempre. Do libro terceiro de Sempre en Galiza de Castelao. E di así: o concepto sociolóxico de nación está embazado por elucubracións político-filosóficas capaces de facernos dun mal étnicamente diferenciado, que cobre un territorio característico, que fala unha lingua propia e rixe a súa vida moral e física por tradicións e costumes peculiares. Esta nación pode ter unha soberanía civil independente ou disminuída, pode convivir con outras nacionalidades e formar con elas unha soia vontade política. Pode, en fin, vivir asoballada por outra nación e sometida a un estado opresor. O embrullo ármase cando a nacionalidade, que é un ser natural, pasa do sentimento dos seus fillos á súa vontade política, é dicir, cando a nación quere constituir un Estado. O meu espacio aéreo, rozándome coas plumas levemente, e desaparecerías cun rumor menguante, como a ilusión dun sono fracasado. Do libro Poesía última da enfermidade, a introducción do primeiro deles é así. E dixo Sartre, cando Genet decide que quere o peor, sabe que o peor xa foi vencido. Eu tamén o soube desde o principio, pero debía ser cuestión de prioridade. O poema Sanxe de degradación. Unha bola de neve cae a rolos, levando dentro sombra e pesadelos, dirixida cara o punto máis baixo da súa existencia. Unha bola de vidro. Falo porque enriquece. Falo a pé na cidade, deitada fronte ao mar, entre as táboas, na aula, facendo a compra, coa médica. Falo cando me hablan, porque extraño máis que se abran cando lles falo. Ou hablan e lles falo e me chegan a falar. Falo porque falan e lles devolvo a fala. Non é a fala nai, mais agora falo lingua miña. Cando falo, hasta non na longs voicemails, the voices slap tales, the lay between me and my king. Falando, síntome acollida, inmigrante sí, mais non estranxeira. Mais que fora de Escocia, atópome dentro de Galiza. Falo porque bótense en min, porque eu xa pouco levo. Pouco fala escocés, abandonar a lingua do meu pobo, desprazada igual por falantes instruccións. Falo tamén para as estúpidas, para ofrecerlles o meu espello ao medo, a descaña, o desprezo e o peche. Falo cando me peta e cando non, hablo, I speak, I blather. Falo con vos. No silencio é o que distingue os que aman con espírito suicida, dos que somente son un soño breve. Na viaxe nocturna que emprendemos polo interior dun corpo diferente, un acto de amor e un fluido urxente de suor, bágoas e esperma contra o medo. Palabras desarmadas, desexos que se perden na néboa de mil noites, entre as sabas revoltas, polo feroz presente de dous corpos que esquecen. Que é Galicia? Galicia, data, rum, A, auga, ar, a amnesia do vencido, a atracción do abismo, a árbore ao pé da árbore e a ledicia do espacio circundante. O Atlántico é a alma e o acantilado, o corpo da súa chamada proza. B, barroco, a beleza cotea feita maneira en pedra á beira do bosque omnipresente. C, calma, Castelao, curros, Cunqueiro, cultura, celebración e culpa, unha conciencia céltica do cosmos. D, difícil é definir esa dor, dobregar o destino e facer que o desexo siga sendo último. Diluvio. E, espiral no espacio esférico, emigración, o estímulo do noso exilio interior que nos leva polo leste cara a Europa, polo mar cara ao éxito e a enfermidade, e sempre o eterno estrañamento do espírito. F, fogar, fantasía, fábricas, febre, e as formas do futuro, figuras do pasado. O fenómeno atmosférico da felicidade e todas as festas do mañá. G, gráficas do granito, auga e silenzo, onde transborda a alma de Gulf Stream, o xemido das gaitas e no carácter esa amable presencia da graxa. H, historia, erguida ao olvido, a humildade, o horror vacui, e a humildade impídenos convertir a historia en heroísmo. A nosa herdanza a destraza na fuxida, coa sabedoría das vellas feridas vencidos somentes por nós mismos. I, ironía, a arte de convertir o inferno nun conto de inverno. Iota, son oriental, rotundidade sureña. K, kilovatios de terra sulagada. L, loito, manchas na paisaxe, bolas negras sobre o tapete verde. M, o misterio da música voa mortos, pero o Miño vai levando ese misterio ao mar. N, norte, noite, néboa, negra, materia poética nacional. Ñ, NH, GM, Ñ. O, oeste, Galicia atende e obedece á chamada do oeste. Ramón Otero Pedrayo. Tantos séculos de ofensas e olvido crean anticorpos no organismo dun pobo, e esa continua ofensa de historia vai xenerar no orgullo dese pobo o destructible osíxeno do odio, a obsesión do fracaso e da culpa. P. Poesía, patria, paixón, perigo de extinción, perdidos na nosa propia pureza na necesidade de ser un pobo. A nosa indiferencia alimentará o proceso de autoxenocidio que vivimos. Paisaxes espalladas, enfiadas entre os perfiles do pasado, coa presencia dunha vexetal sensación de eternidade. Paixón e poses pan, reflexos posmodernos e altas horas nos privados urbanos da noite. Que, química da dor, quinta esencia do medo. Que un río no carón. R, río, o rumor da vida, a relixión das augas. Os risos xorden sempre onde reina a calma, no fondo acougro de quen coñece o risco e o dominio. Rural, corre sangre rural por estas veas, e se algunha vez a razón opón resistencia, o galego recoñécese na terra, na lenta vitalidade do árbore, na invencible resignación da herba. S. O son da soedade e o silencio, o salvaxe sarcasmo dos soños presente e a silente atracción polo suicidio, o Sil, o Miño o noso sangue e o Sil a súa sombra. Sereos e sombríos, finalmente trascende o sorriso astuto. T, terra, e o tempo, o trastorno e as súas terras, a tradición dunha triste tenrura. A terra é o principio, todo existe nela e para ela. U, utopía, compaxinar o desexo e a necesidade nos nosos soños. V, vacas en vales mollados e a férrea vontade dos vellos encadeados á terra, co vicio do seu fatalismo escéptico. Verde, verde e máis verde sobre outros verdes e por trás, verde. W, whisky, noite urbana. Galicia wagneriana, ou máis ben é un invólucro de Amadeus enfermo de paisaxe, soñando con Sibelius. X, 25 de xullo, Y, I, Z, fin. Gracias.